Isto é Mosteirón, a aldea na que hai 900 anos uns monxes decidiron construir un gran mosteiro. De aí ven o seu nome, Mosteiro, Mosteirón. Non é broma, A última hora, os monxes cambiaron de idea e de ubicación. No sitio de Mosteirón, preferiron construíla en Oseira, por ser un sitio máis protexido dos ventos do norte, aínda que tiña unha pega. Oseira, como o seu propio nome indica, é terra de osos. Os 4 monxes que fundaron o mosteiro primitivo nunca imaginaron que acabaría converténdose no vasto complexo arquitectónico que é hoxe. A primeira gran edificación do recinto foi a igrexa, unha xoia da arquitectura da Orde do Císter inspirada na Catedral de Santiago. Nela podemos atopar a coñecida Virxe do Leite, unha das poucas do mundo onde a Virxe amamanta o neno. Ademais da súa relevancia relixiosa e cultural, Oseira foi no seu momento un centro de poder político e económico. As posesións dos monxes de Oseira extendíanse pola comarca do Carballiño e chegaban a Tomar. A vila mariñeira de Marín era, no século XII, propiedade do mosteiro e a súa flota pesqueira provía de peixe a toda a provincia de Ourense. Pero Oseira non vive só de bellas historias. Na actualidade, 16 monxes siguen a vivir entre os seus muros. Imos coñecer o irmán Ignacio, o último abade do mosteiro e que na actualidade, entre outras actividades, é encargado da repostería. Aquí estamos coa repostería, non? Si, estou a facer aquí unha cousa que chamase lucitas. Porque unha característica de todos estes doces é que son recetas orixinais. Orixinais miñas. Digo con moita humildade, pero é a verdade. Oseira naceu como un lugar de recollemento e de retiro da propia alma e acollida das almas e dos corpos fatigados dos demais. Un refuxo para os servos de Deus e para os peregrinos da vida que buscan a paz.